O que queremos con esta proposta é poñer os esteos para que se poida facer un conservatorio profesional de danza en Santiago de Compostela, que entendemos que é unha débeda histórica tamén que temos con esta cidade, que cando se fixo xustamente o Conservatorio Profesional de Música, nesa colaboración necesaria entre a Xunta e o Concello, pois ficou pendente de facer o Conservatorio de Danza e pasan os anos, parece que imos esquecendo algo para o que hai moita demanda, existen moitas academias, clases, moitas persoas na nosa cidade, no noso concello e na contorna inmediata que se queren dedicar á danza e moitas veces fano a través das academias privadas ou ben senón acaban tendo que desplazarse ou ben a Lugo ou ben a Coruña e a verdade en situacións que non son as mellores, as máis desesáveis. Desde o Concello de Santiago eu creo que hai que potenciar unha disciplina como a danza que ademais, xa digo, ten moitísima xente interesada que se puxo en contacto connosco, que ve moi ben esta iniciativa, hai demanda, pensamos, o lóxico, por tanto, é iniciar esta colaboración coa Xunta de Galiza para que se poida implantar ese Conservatorio Profesional de Danza en Santiago de Compostela. Estamos totalmente a favor desta proposta alrededor da ampliación da oferta formativa das ensinanzas artísticas profesionais na nosa cidade e pensamos que é necesario un pulo polo desenvolvemento das ensinanzas artísticas non só na nosa cidade, sino en todo o país, xa que dende fai máis dunha década ficaron casi bloqueadas. Moitas das cousas que xa se dixeron aquí nos concordamos e que outras temos unhas pequenas discrepancias, non? Porque tenemos que lembrar que estas ensinanzas son altamente especializadas, que teñen un custe moi alto e, ao noso entender, hai que valorar se é asumible e rendible en termos de custe-beneficio, porque non debemos esquecer que as administraciones públicas se lles exixe a xestión eficaz e eficiente dos recursos públicos. Aceptamos, quero dicir, imos votar a favor desta proposta porque nos parece absolutamente necesario. A min non me viñeron ver moitas persoas, pero teño que dicir que bastantes persoas viñeron poñerse en contacto con esta concellera para precisamente propoñerlle isto. Está xustificada a demanda? Entendo que sí. Se só hai 2 conservatorios en Galicia, entendo que un terceiro non tería ningún problema. A respecto do que comentaba María Antón, claro, moita pouca, os termos cuantitativos sempre son complicados de mover. Eu o que sei é que houbo nais e pais que se dirixiron a nós para solicitarnos xustamente esta reclamación e que hai xente que ao final non pode levar os seus fillos a acabar desprazándose a Lugo ou a Coruña. O que se di simplemente de maneira moi xeral na moción é xestionar a colaboración necesaria para implantar ese Conservatorio Profesional de Danza en Santiago de Compostela e a Xunta de Galiza ben podía comezar a pensar que Santiago de Compostela é a capital do país, é unha cidade universitaria, é un lugar que merece ter certas dotacións culturais. Está claro que partimos de conceptos absolutamente distintos. En todo caso, nós tampouco nos imos a opoñer a este proxecto. Punto 7, proposición do Grupo Municipal do BNG para a creación dun Conservatorio Profesional de Danza en Santiago de Compostela. Votos a favor? BNG, Compostela Aberta, PSOE. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular. Quedaría aprobada.